Queríamos dicir que, bueno, nós temos moitísimo repertorio da nosa zona porque nos parece moi importante recollerlle as nosas aboas, as nosas tías, a señora que nos vende os ovos, que moitas veces nos vamos por aí de aldeas lonxe e non nos acordamos de escoitar o que temos xusto ao lado. Entón, pues trouxe así de que lle aprendimos ali a Carmeña do Cruzeiro unha tarde que nos invitou un biscoito. Gracias.